Boas tardes. Fai xa 4 ou 5 meses a sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello de Cultura tivo a noticia de, por mediación de Elías Torres, a unha experiencia de investigación científica, un proxecto de investigación científica sobre o camiño e o seu final, o remate na cidade de Santiago. Aquel anticipo avance enseguida nos seduciu a todos os membros da sección ata o punto de comprometernos cando estuvera máis avanzado o traballo e o considerase oportuno o equipo que está investigando, pois poñeríamos en coñecemento da ciudadanía, non? De Galicia. Estos encontros monográficos teñen un sentido dentro do Consello e da sección de Patrimonio da Consello de Cultura no senso de que certas experiencias e traballos que poden estar tanto na metodología, poden ser unhas novas paradigmas de investigación e de traballo e ou ben o tema en que se trata ou as conclusións poden llevarlos a cabo estas novas paradigmas, poñelas en coñecemento para o seu debate xa en a propia no propio exposición, non? E isto é un pouco o que nos reúne aquí en este momento. Este traballo está dirixido e coordinado por Elías Torres Feijó e un membro destacado deste equipo é Roberto San Martín, que está aquí connosco e que vai a ser o que máis sirve, según Elías, o que vai máis intervir. Por lo tanto, que o proxecto de investigación sexa presentada por Elías Torres e a súa pertinencia da presencia de Roberto, pois xa o justifica Elías a continuación. De todas formas, moitas gracias aos administradores municipais ou administradores autonómicos ou locais que están aquí connosco e cualquier todo tema, cualquier persoa que teña interés polo camiño, agradecerlle que unha tarde dun berres e o inicio dun fin de semana este aquí connosco. Pois nada, moitas gracias Elías e Roberto por estar aquí connosco. Pois, moi boas tardes, moi agradecido, Iago. Certamente queremos comenzar por agradecer o interese da Comisión de Patrimonio do Consello de Cultura Galega e na persoa do seu coordenador, Iago Seara, e tamén a amabilidade que teñen de estar aquí para ouvir algo que, ao mellor, non estará á altura das expectativas. Intentaremos explicar que tipo de traballo facemos nós e en que pé está ese traballo. En todo caso, sí, polo menos indicar que tipo de análises nos facemos, con que tipo de dados traballamos e que eventuais aplicacións pode ter isto. Eu quería comenzar este agradecimento que facía as persoas e ao Consello indicando que parte deste traballo foi financiado polo Ministerio de Economía e Competitividade dentro dos seus proxectos de investigación, aínda que non fundamentalmente, porque procuramos outros recursos, aparte, obviamente, do traballo intenso da equipa de investigación, que é unha equipa de investigación interdisciplinar, en fin, conta con persoas da área da socioloxía, da antropoloxía, tamén dos estudos da literatura e da cultura, e agora están precisamente incorporándose algunhas persoas do ámbito da economía e da sociedade rural e da economía en xeral, o cual pode ser valioso para nós. E digo que este agradecimento porque dentro dese ámbito, un proxecto de investigación, o Consello de Cultura é unha EPO, é dicir, EPO significa unha entidade promotora, observadora, é dicir, a nós, cando presentamos proxectos de investigación, solicitannos que entidades poden estar interesadas e estas, pois, se o teñen e se o estiman oportuno, como veremos, pois, algún escrito en que din, sí, estamos interesados nestes resultados, en apoiálos, o Consello é unha delas. Como este financiamento acabou en 2015 e como xa avanzo que neste momento non temos financiamento para máis, o que vamos a presentar é os resultados até este momento e, ao mesmo tempo, pois, faremos tamén outros encontros con outras entidades que tamén están interesadas. Ben, nos traballamos, como se verá, a comunidade local. A nosa que nos interesa estudar a comunidade local e a súa relación cos visitantes. Non estudamos o turismo, ainda que o turismo pasa, obviamente, de maneira transversal por isto.
debo, con algún pesar, tampouco é unha cousa dramática, pero, en fin, debo con algún pesar comentar que nós non falamos de guirilandias nin cousas deste tipo, como se aparecía na imprensa. Para nada, nos falamos de persoas, de turismo, dun comercio, dunha actividade económica que é importante para a cidade, e, dese punto de vista, tentamos facer análisis que permitan e compartilas coas entidades de todo tipo, pues, que permitan aumentar a calidade de vida e a cohesión social, e a sustentabilidade da nosa comunidade local, da cidade. No futuro, probablemente, pois, tamén tentaremos abordar algún concello rural, por onde pasa o Camiño de Santiago. Ben, como se verá, o traballo que nos realizamos é estudar desde 2008, é dicir, até aquí, 4 comunidades que foron seleccionadas porque naquel momento eran as comunidades de maior impacto sobre Santiago. A comunidade dentro do que a península a española é a que máis ven a Santiago. Tamén queríamos coñecer unha comunidade de Santiago, os índices naquel ano eran Portugal, algunha comunidade extraeuropea, en aquel momento era Brasil, e tamén a propia afluencia de galegos e de galegas á cidade de Santiago. Queríamos coñecer estas comunidades e ver os produtos que aí se elaboran en termos de o que teñen que ver con Santiago, tendo como pano de fundo o Camiño de Santiago. Textos literarios, guías turísticos, diarios de viaxe, documentarios, filmes, páxinas web, etc. E temos, como se verá, un repositorio sobre iso. Isto, tendo en conta o que nos denominamos os macrodiscursos, que é dizer, aquel tipo de discurso, de relatos, se quixeren, que en termos de impacto internacional son os máis marcantes. E estes son os da Igrexa Católica, particularmente os elaborados a través dos discursos do Papa San Pablo II, os elaborados tamén polas entidades, polas institucións de carácter tamén internacional, a UNESCO e a Unión Europea, e un libro, aquí sí, un romance, un texto literario que, polo seu impacto internacional, debe ser considerado tamén un dos grandes discursos internacionais sobre o Camiño de Santiago, que o Diario dun Mago, de Paulo Coelho, que están, ademais, elaborados na década de 80, cada un destes produtos. E temos interese en saber que se di e como se di neses discursos ou neses textos ou diarios ou guías para contrastar as ideas, as imaxes, as actitudes, os pontos de vista, o tipo de visión que se ten sobre a cidade, coas prácticas culturais que esas persoas realizan cando están aquí, as persoas visitantes, e en que medida poden ou non ser, e utilizamos esta categoría, homólogas esas prácticas culturais deses discursos. Dito de outra forma, en que medida se pode relacionar o que esa xente fai co que se di neses textos, ¿no? En que medida pode ser isto relacionado. E para iso, como se verá, pois temos un banco de dados importante, unhas 2.000 entrevistas de máis de 20 minutos con carácter cuantitativo e cualitativo, 200 seleccionadas dentro desas con carácter cualitativo de unha hora máis ou menos de duración a visitantes, tamén algo máis de 400 entrevistas a comerciantes da cidade, no seu conxunto, e en torno a 1.000 entrevistas a habitantes ou cidadáns e cidadas de Santiago de Compostela. Creo que o profesor Roberto San Martín da Universidade da Coruña, membro tamén desta equipa de investigación, vai agora presentar no sentido seguinte. Que facemos? Que indicios estamos tendo? Non podemos ofrecer nada redondo porque, con isto xa conclúo esta introducción, temos un material que consideramos enormemente valioso, mas para as nosas forzas excesivo, para manexar. E teremos que ir vendo como poderemos xestionar e abordar todo este tipo de materiais, de datos que temos e como podemos xestionar. En fin, moi amabis, e agora deixo con Roberto Sánchez. Obrigado, Elías. Bueno, obrigado. Sumo os agradecimentos ao Consello e tamén as persoas que xa nos acompañan nesta tarde de venres. Tal como decía Elías, nos vamos a presentar de maneira sumaria, necesariamente sumaria,
o que facemos, como facemos, non todo o que facemos, porque, en fin, a síntese obriga, e vamos a presentar tamén, como dicía Elías, algúns indicios, quer dizer, non hai unha abordaxe da totalidade do corpus, foi indicado, neste momento, ademais, non hai recursos para iso, mas os resultados parcelares que aquí se presentan non nos tomen como definitivos, senón que os tomen apenas como unha mostra do que nos podemos facer e no que nos traballamos. Como digo, son resultados parcelares, non necesariamente parciais, abordan un espazo, un volume concreto e reducido de corpus. O obxectivo desta miña presentación é falar sobre estes ítems que aquí figuran no PowerPoint. Quería falarlles brevemente do que é o proxecto do camiño, dos obxectivos, do banco de dados que nos temos e tamén de como analizamos ese banco de dados, para despois avanzar e tentar achegar algunha idea en relación cos discursos xerados en volta do camiño e da cidade e cos impactos que eses discursos teñen na populación local, na comunidade local. Para iso abordaremos as imaxes construídas, as imaxes con que as persoas que nos visitan veñen, as imaxes que teñen previamente e a imaxe con que se van, ¿no? A imaxe previa e a imaxe posterior, algúns usos da cidade, algúns espazos por os quais se movimenta ese contingente de visitantes que veñen aquí a Santiago de Compostela. E despois darei algúns apontamentos breves e básicos tamén sobre dous tipos de consumo, o que ten a ver coa gastronomía, con produtos da culinaria, etc., e co asunto dos souvenirs. Simplemente para que teñan a nosa intención é que teñan un painel xeral de, como digo, a todo aquilo que nos facemos. E a idea fundamental é poder colocar aquí un conxunto de informacións, un conxunto de ideas que despois poidan ser obxecto de debate, que poidan ser discutidas e comentadas aquí con posterioridade. Bom, eu irei falando en algún momento, se Elías quere ponderar ou desenvolver alguna cuestión máis en pormenor, falará, intervirá. Entón comecemos polo asunto do proxecto, ¿no? O proxecto este, o título este que aquí figura, discursos, imaxes e prácticas culturais sobre Santiago de Compostela como meta dos camiños. O obxectivo está claramente explicitado neste noso título. É un proxecto que a priori foi considerado por varias entidades como de utilidade social, es decir, aí figuran varias, o propio Consello da Cultura Galega, como dicía Elías, é unha desas entidades que mostrou interese polos resultados. Unha equipa, tamén, como decía Elías, pues, multidisciplinar, de varios países, de varias áreas de coñecimento, en fin, xente da Galiza, xente de Portugal, xente do Brasil, dos Estados Unidos, inclusivemente, xente da área da antropoloxía, da socioloxía, da economía, en fin, participaron nesta fase do proxecto e na fase seguinte, como apuntaba tamén Elías, vai ser esta equipa reforzada con xente de economía e da cultura rural e agraria, etc. O que pretendemos co proxecto é o que aí poden ler, decir, queremos saber que consomen as persoas, decir, as persoas que nos visitan, decir, que consomen, e a nivel de esa información nos vamos a retirar pues, de libros de todo tipo, desde guías de viaxe, até novelas, romances, até diarios de viaxe, decir, a través de audiovisuais, sexan eles pues, documentarios, sexan filmes, películas, sexan, en fin, webs, até, ¿no? Webs, redes sociais, etc. Interesanos tamén que discursos e que prácticas ligadas a eses discursos ou non existen sobre Santiago de Compostela, ainda que o proxecto foca fundamentalmente a comunidade local e Santiago de Compostela, nós tamén temos información en relación co conxunto da Galiza, ¿no? Galiza como comunidade, que discursos e prácticas existen tamén sobre a Galiza. Quen emite eses discursos? Qual é o foco deses discursos, sobre todo tamén como se socializan, como se naturalizan, ¿no? nas persoas esas as imaxes construídas sobre a Galiza. Este é un ponto que ten un impacto forte no turismo, no campo do turismo, no ámbito do turismo, nas persoas que nos visitan. E tamén como esas imaxes, eses discursos afectan na población local, ¿no? A través da propia identidade da población local, a través da relación desa población cos visitantes, etc. ¿No? E, ben, despois tamén pues, estamos na universidade, entón interésanos todo o que ten a ver con métodos de investigación, con utilidades deses métodos, en instrumentos de análise, digamos, con habilitar instrumentos que sirvan para estudar outros casos.
os casos similares aos de Santiago de Compostela. O noso banco de dados é, apuntaba xa Elías, é, digamos, monumental, é, decir, é moi grande e é dificilmente xestionável. E para iso, tivemos que crear ferramentas específicas para xerir ese banco de dados. O corpus, isto, os materiais que nos analizamos e que nos utilizamos para tirar facer as nosas análises e tirar as nosas conclusións, é de dous tipos. Estes materiais son de dous tipos. Un corpus que nos chamamos documental, que ten a ver con aqueles libros audiovisuais e webs a que me refería antes, e despois o que chamamos corpus vivo, isto é, os inquéritos, as enquisas, as preguntas que nos lle facemos ás persoas, sexan estas visitantes, sexan cidadáns de Santiago de Compostela ou sexan tamén do ámbito específico do comercio, se xente de comerciante. Né? Nos identificamos unhas populacións de 4 comunidades, tal como apunta Elías, galegos, portugueses, brasileiros e españois, en función de que aquel ano de inicio do proxecto de investigación, o ano do inicio das nosas análises, o ano 2008, estas eran as comunidades que máis presenza, máis impacto tiñan en Santiago de Compostela, máis viñan, máis nos visitaban, os galegos pues, por motivos obvios, que ser proximidade, os españois parece tamén obvio, parece, e os portugueses eran os europeos que máis nos visitaban e os brasileiros os non europeos que máis nos visitaban. Esta información muda e altérase ao longo dos anos seguintes, está tirada do CETUR, non sempre traballamos con dados tirados de institucións oficiais, por tanto, dados confiáveis, na medida en que son confiáveis todo este tipo de dados. E seleccionamos un período que de 2008 até actualidade, no inicio do proxecto de 2008-2014, mas en rigor o proxecto vai supera xa 2014, temos información de anos posteriores. Por qué? Bon, porque en 2010, en metade dese período, foi o último ano xacobeo, non o derradeiro, mas, en fin, o último ano xacobeo, saben que os anos xacobeos funcionan por series de 6, 5, 6, 11 anos, non é? E entón, en 2010, despois de 2010, o próximo ano xacobeo será en 2021. Entón, parecía que este período longo de 11 anos pois aconsellaba algún tipo de reflexión, de análise, de pararse e ver, ¿no?, que acontecía co fenómeno do camiño en relación con Santiago de Compostela. Como ven, o corpus documental ten esta distribución, contamos con 547 libros, 86 produtos audiovisuais, 254 webs censadas, estes son os ámbitos e a distribución por ámbitos do noso proxecto. E, como dicía, o ser un corpus tan volumoso e tan dunhas tipoloxías tan dispares, o que fixemos foi construir ferramentas que nos permitan xerilo, que nos permitan analizalo. E analizalo, ademais, dunha maneira relacional, é dicir, poder relacionar todo con todo, para que nos entendamos. Né? Para iso deseñamos e construímos un catalogador, que é unha macro base de dados, que a pensamos, ademais, e deseñamos en tres fases, ¿no? Unha fase de recursos, de discursos e de percurso. Cire, unha primeira fase que, co suporte e co apoio do Laboratorio de Bases de Dados da Universidade da Coruña, serviu-nos para construir unha ferramenta que nos permita arrumar e organizar toda a información do corpus documental, como digo, información de vario tipo. Contemplamos unha segunda fase en que nos permita arrumar, digamos, organizar, catalogar de maneira automática todos os produtos culturais que nos poidamos meter nesa base de dados. Explícome. Pois un libro, unha vez escaneado e unha vez anexado a base de dados, que a través de procedimentos de procesamento de linguaxe natural, en fin, técnicas propias da lingüística, que a propia máquina estexa educada para identificar que categorías hai nese material, nese libro, nese filme ou nesa página web, pues en relación con temáticas varias, temáticas pues, costumistas ou temáticas identitarias ou temáticas propias da natureza, do patrimonio material e material, unha serie de temáticas, despois falarei un pouco disso. E tamén en relación con parámetros, ¿no?, que teñen a ver coa cultura, que teñen a ver con por que viaxa a xente, a imaxe das persoas a través destes produtos culturais. E unha terceira fase, a primeira está concluída, a segunda está en proceso, temos-la relativamente avanzada. A terceira fase, pues, cando teñamos financiamento, pues, teremos que abordala, ten a ver coa xe localización, isto, por onde neses documentos, nese corpus documental,
por onde pasean as persoas ou que locais ocupan as persoas que aparecen nese corpus documental. Esta é un pouco a idea. Que pasean e que consumen. Que espazos ocupan e que tipo de produtos consumen esas persoas. Iso ten unha, a priori, ten unha utilidade xa, en fin, forte en relación con mapear a cidade. Mapear a cidade, ver por onde pasan as persoas, quais son aqueles lugares que teñen unha maior, que soportan unha maior carga de persoas, que tipo de usos se fan desa cidade, desas partes da cidade, etcétera. Bom, esta é unha imaxe sobre a nosa base de dados, ten campos de vario tipo, en fin, permítenos, como digo, organizar a nosa información. E ten tamén un buscador moi potente, un buscador que permite facer procuras non apenas nos campos da base de datos, o título do libro, ou no ano, en fin, senón tamén na propia documentación, no propio libro, nos propios conteúdos dos materiais, sexa do libro, sexa da web, ou sexa nas lexendas do filme. Non? E, ademais, permite devolvenos a información que nos procuremos xa cunha primeira catalogación. Estas flechiñas verdes que aquí ven, o peso que esa palabra ou palabras que nos procuramos teñen nese produto concreto, nese conxunto de produtos concretos que son o resultado das nosas pesquisas. Isto en canto ao corpus documental, en canto ao corpus vivo, o corpus da información que nos retiramos dos inquéritos e das enquisas que nos facemos, como apontamos, están estas 4 subpopulacións, de Galiza, España, Portugal e Brasil. A equipa do proxecto, en concreto 6 persoas, dedicáronse durante un ano enteiro, de 27 de marzo de 2013 a 26 de marzo de 2014, durante todos os días, noiteboa, fin de ano, absolutamente todos os días, a entrevistar persoas en lugares específicos e estratégicos da cidade, identificados, ademais, a través de técnicas propias da socioloxía, e realizaron 1974 inquéritos, os que aí figuran, distribuídos por populacións, sempre con garantías propias da estatística, digamos, de que este número de inquéritos, estas populacións e subpopulacións que nos seleccionamos, son representativas e significativas daquilo que nos estamos a analizar. Dese conxunto de inquéritos, seleccionamos outros, o 10% dos máis afastados entre sí, digamos, ¿no? Dos máis significativos, daqueles que máis afastan, digamos, da opinión xeral, se quixen díselo así, por volta de 200, para facer entrevistas que, tal como apontaba Elías, nos chamamos cualitativas. Son entrevistas moito máis longas. Si os primeiros inquéritos estamos a falar de 20, 25 minutos e están feitos pues, por un inquisador que preenche o seu formulario, estas xa son de media hora, unha hora, unha hora e 20. Isto é unha conversa longa, unha conversa que é gravada, que é feita telefónicamente, pues, telefonando ao Brasil, a Portugal, a España, se non for preciso, para ter unha información moito máis en pormenor, moito máis discursiva, sobre o noso xeto de estudo. Non? Bom, fixemos máis cousas que estas entrevistas, fixemos incluso, aproveitando algún evento concreto na cidade, como, por exemplo, a proxección do filme O Apóstolo, deseñamos un inquérito específico tamén para as persoas que asistiron a esas proxeccións, en fin, acompañamos tamén a información sobre o camiño na imprensa local e na imprensa galega, en fin, fixemos varias actividades relacionadas con isto. Este corpus vivo, como ven, ten estas 3 tipologías básicas. Non? Os inquéritos son feitos a visitantes, son feitos a cidadáns, a cidadás de Santiago de Compostela e tamén a comerciantes. Non? Hai moitos pontos en común. O que procuramos a través deses inquéritos, quer da tipoloxía, quer sexa dunha ou de outra tipoloxía, teñen algúns elementos en común, tamén algúns elementos específicos e diferenciais de cada tipoloxía. Nos interésanos, por exemplo, en cantos visitantes, como deciden vir aquí, en función de que procesos deciden vir aquí, que fontes consultan para vir aquí, por que veñen aquí. Non? En fin, cal é a imaxe que teñen de Santiago de Compostela e tamén da Galiza, como contaba antes, tanto previa como posteriormente. Isto permítenos ver o impacto que ten a cidade e se muda a imaxe previa ou non, non? En que grau muda e en que elementos muda. Tamén nos interesan pois, os usos e os espazos da cidade, como se informou, en fin, como xeriu, digamos, a súa viaxe, do punto de vista da infraestructura, do punto de vista incluso económico, e mesmo características sociodemográficas, que isto que nos vai permitir trazar perfis,
que tipo de persoas, en canto a rendas, en canto a formación, en canto a idades, en canto a xéneros, pois nos visitan. O similar acontece coa cidade, decir, que espazos son considerados significativos para os propios santiagueses e santiaguesas de Compostela, non? É decir, que imaxe teñen da súa propia cidade, si se senten, digamos que, a vontade, non? Coa cidade, o cal é o grau de identidade e da afectividade que teñen en relación coa comunidade local, se hai máis menos apego ou desapego, por decirlo de outra maneira, que usos fan da cidade, como xulgan, valoran ou entenden o turismo e os seus efeitos no conxunto da cidade, como xulgan, entenden a presenza do Camiño de Santiago e outra vez esas características sociodemográficas. Algo similar acontece cos comerciantes, en fin, interésanos saber pois, que tipo de produtos, que tipo de actividade, que tipo de clientes teñen, en fin, isto sérvenos tamén para fazer perfis de clientes. A imaxe de Santiago que teñen os comerciantes, outra vez esa relación de máis ou menos afectividade en relación coa cidade, opinión sobre o turismo, opinión sobre o camiño. Tamén o grau de envolvimento na vida social da comunidade, de que teñen as persoas, e ese conxunto de dados a que me refería antes. Bom, esta é unha captura dun dos inquéritos, neste caso do inquérito da ciudadanía, para que vexan basicamente que aspecto ten. Estamos a falar en pois, 3-4 páxinas, con unha persoa que vai anotando, de acordo con un protocolo, en todas as informacións que despois son procesadas, etcétera. Bom, en canto a métodos de análise, vou ser moi breve, simplemente as abordaxes que nós podemos facer sobre os libros audiovisuais e web, sobre o corpus documental, que son de vario tipo, cuantitativas, cualitativas, etc., pois podemos saber, estes son exemplos tirados de análise dos libros, non? Pois podemos saber que cantidade de libros se publican, onde, en que anos, en este tipo de questões. Verán que en 2010 hai un pico significativo na produción de libros. Ben, verán que ademais explica basicamente o volume de produción da España. 2010 foi o ano xacobeo, ten a produción en relación co Camiño e co Santiago funciona moi relacionada cos eventos, non? Que se producen, non? Con as efemérides, vamos dicirlo así, de outra maneira. Bon, en fin, ten como ven un conxunto de análises deste tipo que son posibles realizar. Tamén é posible analizar os propios conteúdos, como dicía, non apenas os atributos, son tamén os propios conteúdos, os propios libros, que din os libros, os discursos deses libros. Bom, para iso utilizamos un conxunto de técnicas, programas informáticos, fin, que propios, como dicía, dese procesamento de linguaxe natural, que nos permiten establecer temáticas de que van os libros, de que falan os libros. Establecer temáticas en función daquelas palabras que máis frecuencia teñen e que máis coocorren en cada unha das... no conxunto do corpus. Este é unha gráfica tirada de análise dos romances escritos en español no ano 2010, que foron 19 libros, 19 novelas, non? No ano 2010. En fin, hai tres grupos fundamentais, dous deses grupos teñen dúas clases concretas, e podemos até establecer pois estas temáticas, e un peso da historia e da religión forte, hai un peso de esoterismo forte, digo forte por non ir aos termos concretos de 25,8, 16,9, etc. A paisaxe e o territorio están presentes, hai unha temática romántico-sentimental que pasa por ser, ademais, a que máis peso ten neste corpus concreto, nestas 19 novelas en concreto, e hai tamén aí a presenza do policial, desta trama, ¿no? De que, en fin, hai algo, hai algún acontecimento que ao longo do camiño vai ter que ser descoberto. En fin, permítenos, como digo, ter temas, ponderar cada tema, categorizalo, e entón avanzar nesa categorización automática que me refería antes. Permite, ademais, saber que libros ou que partes de libros contribúen máis a identificar e a definir cada unha desas temáticas, están aquí indicados, en fin, ponderalo, permítenos até facer unha subcategorización, ter categorías matriz, digamos, ou categorías dun grupo 1 e facer de varios subgrupos, ¿no? En función de en cada unha desas clases, son procesos deste tipo. E permítenos ademais tamén representalo, visualizar a través da análise de redes sociais ou visualizar a través de técnicas de nubes de palabras, que o que nos ver
de outra maneira. Vai nos dar unha información gráfica que, en moitos casos, a información textual non nos permite. Permítenos analizar estes grandes volumes de corpus a través deste tipo de técnicas. Bom, esta é a parte que foi máis rápido, porque, en fin, considero que se queren a máis interna o proxecto, mas a intención é que teñan unha idea de do que facemos, de como facemos, que tipo de técnicas utilizamos, etc. Ahora, en concreto, falando de discursos e de impactos, aquí xa hai resultados, non? E xa hai algúns resultados concretos. En canto a discursos, bom, o discurso sobre Santiago de Compostela e sobre o Camiño de Santiago é un conxunto de antecedentes, é construído en grande medida, e está condicionado en grande medida por varios eventos e varios acontecimentos que tiveron lugar a partir da década de 80. Como poden ver aí, a partir do ano 82 temos o Ano Santo, Xoán Pablo II visita Santiago de Compostela, hai varios eventos relacionados con institucións europeas que atribúen a Santiago de Compostela determinados carimbos, digamos, ou patrimonio da humanidade, teñen máis para frente Compostela, capital cultural europea en 2000, o Camiño en 2004, o Camiño francés nomeado polo Consello de Europa o Gran Itinerario Cultural Europeo e unha bandeira de honra. Hai todo un proceso de institucionalización do Camiño, además de institucións europeas, hai todo un conxunto de eventos ligados á Igrexa Católica, estábamos a ver aí pois, a visita de Xoán Pablo II en 82, a Cuarta Xornada Mundial da Xuventude en 89, e hai tamén algún acontecimento do punto de vista literario que é marcante para a constitución destes discursos. Non? Eu xa refería ao Elías antes, o Diario dun Mago de Paulo Coelho, este libriño. Isto é unha edición portuguesa, non sei, este libriño, o Diario dun Mago de Paulo Coelho, publicado en 1987. Todo este conxunto de eventos marcan, identifican o que nos chamamos macrodiscursos. Este é un discurso que teñen un peso, de facto verificámoslo de maneira empírica a través de outro tipo de análise, teñen un peso forte na identificación dos discursos sobre o Camiño de Santiago, sobre Santiago de Compostela. Até, ¿no? Un discurso da Igrexa construído a través de pola Igrexa Católica, en que entende que, en fin, que o Camiño este, que Europa se constrói camiñando, esta é a idea fundamental, ou seja, o Camiño como un elemento de vertebración e de Unión Europea, ligado ademais ao cristianismo, esta identidade europea ligada ao culto cristián, e que este o apóstolo e o Camiño é a meta dun proceso de conversión ligado ao ámbito religioso. Tamén a religión está presente nos discursos xerados polas organizacións internacionais. En concreto pola UNESCO. E ademais é un discurso que non está exento dun ponto de belicismo, non? Desta oposición ao Islam. Non? E outro elemento central que conforma e que axuda a definir este discurso da UNESCO é o medievalismo. A idea de Compostela como cidade medieval, a idea do Camiño como un percurso medieval, xerado a Idade Media, etc. E a idea de patrimonio, de Compostela como cidade patrimonial, etc. E ao lado destes dous discursos máis institucionais hai un discurso literario, que é o de, como dicíamos, o de Paulo Coelho, que xa é un discurso máis ligado, en fin, ao ámbito da autoaxuda, se queren o ámbito do coaching, mas é un discurso con un peso moi forte da espiritualidade, da transformación persoal, o Camiño como ese proceso de crecimento e de transformación persoal, nunha concepción místico-religiosa da vida, non directamente ou necesariamente ligada ao cristianismo ou ao catolicismo, senón esta idea máis xeral, e sobre todo de procura da felicidade, estar, felicidade, etc. Mas, en fin, a nos interésanos o que nos interesa, ¿no? Por que a xente ven, que imaxes, que como nos identifican e como se identifican e as prácticas e os usos que podemos detectar. E iso, todo iso nos podemos facer a través do noso banco de dados, ¿no? Por exemplo, nos podemos saber por que veñen, por que nos visitan as persoas que veñen a Santiago de Compostela. Nesta gráfica poden ver que hai un conxunto de parámetros, pois, por ferias, por cultura, razóns persoais familiares. Deixenme apontar que verán que hai unha mistura de linguas forte neste PowerPoint. Ten a ver con que as gráficas, os materiais, están tiradas de varias apresentacións, en varios ámbitos, en varios lugares, e entón, en fin, son imaxes e non dá para trocar a lingua, digamos. Entón, ten aquí estas en inglés, hai outras en español, en portugués, en galego, etc. Bom, pois, como dicía,
esta gráfica, hai unha abordaxe do noso corpus dos inquéritos, das entrevistas, e podemos ver quais son os motivos alegados polas persoas para viaxaren a Santiago de Compostela. Pois verán que... Verán non, porque non o ven. Tanto é mellor que... Non, ia sinalar agora. Verán que o peso, no caso galego, de motivos persoais e familiares, entra dentro do que en principio pode ser esperável, non é? Verán que, por exemplo, poderán notar como, por exemplo, os motivos son de vario tipo, por desporto, por motivos espirituais, por peregrinación, por religión. Verán que en toda a religión, en todos os motivos religiosos, teñen a ver directamente coa peregrinación. A xente que ven, mas non ven peregrinando, ven por motivos religiosos, mas non necesariamente ven peregrinando. Non? Verán que a gastronomía, ten aquí esta flechinha sinalando porque era para un traballo sobre isto, sobre gastronomía. Sim, verán que a gastronomía non ten un peso relativamente forte, igual que non o ten a natureza. Nos podemos, como digo, a través deste conxunto de elementos, nas nosas subpopulacións, para que alegan para viren cos os galegos, os españoles, os portugueses, os brasileiros, etc. ¿No? En canto a cultura, as ideias e as imaxes sobre a Galiza das persoas que veñen aquí, nos podemos establecer a priori, de efecto así o fixemos, un conxunto de parámetros para despois poder catalogar toda a información. Pois, que houvese unha identificación da comunidade en relación co patrimonio material ou inmaterial, pois coa gastronomía, coa lingua, se a lingua era un elemento que identificaba esta comunidade ou non, e como era vista esa lingua por portugueses, brasileiros ou españoles, a questón da religión ou da espiritualidade, questón esotérica, o misterio moi ligado a esa temática policiaca, non? A que me refería a un bocado, en fin, a paisaxe, o territorio, o propio modos de vida, a propia identidade, a propia idiosincrasia da comunidade galega, se existe ou non existe unha identidade diferencial, que en función de todos estes parámetros nos podíamos establecer os nosos estudos. A verdade é que nos verificamos como as persoas veñen con unha idea e vanse con outra idea. As persoas, nesta gráfica, a través desta gráfica podemoslo apresentar. Esta está feita a brasileiros, unha parte do corpus de entrevistas feitas a persoas que veñen do Brasil, e vese como, en función de un conxunto de parámetros sobre, en fin, identificar a imaxe de Galiza, identificar a Galiza e Santiago de Compostela con un lugar propio do camiño, da peregrinación, identificar a Santiago de Compostela coa catedral, con un santuario, vamos dizer así, este conxunto coa lingua, coa paisaxe, en fin, coa historia, sufre unha evolución ao longo no propio proceso. As persoas non se van igual que veñen. A experiencia fai que muden a súa visión de nós, non? A visión que les teñen de nós. Verán que previamente o peso do camiño é moito maior que no fin. No fin hai máis elementos que non estaban no inicio, hai máis elementos que configuran a visión que os outros teñen de nós. Verán que a catedral ten un peso fundamental, os brasileiros veñen e a idea de Santiago de Compostela e a catedral é claramente mayoritaria. Mas cando se van, sí, está, mas non ten ese peso na súa configuración da comunidade, como nos identifican. En fin, os hábitos e os costumes, xuntamos, por exemplo, con outros parámetros de aquí, ven como emerxen. A gastronomía, falo en comida, a gastronomía, que é un elemento que para os brasileiros non motiva en absoluto para viaxe, eles non saben como se come aquí, non saben se se come ben, se se come mal, non o saben, mas vanse de aquí pensando que este é un lugar onde se come moi ben. Chamo a reflectir sobre as utilidades planificadoras, digamos, que este tipo de información nos pode dar, a nivel do turismo, por exemplo, a nivel de políticas públicas, quizá alguén poida pensar que se quixermos planificar, podemos facer campañas publicitarias no Brasil promovendo a gastronomía ou dando a coñecer a gastronomía da Galiza, quizá. Bom, teñen un conxunto de parámetros neste sentido. De feito, para os brasileiros, como digo, nun análise moi parcelar, neste caso é un análise a 66 inquéritos, son máis menos un terzo, pouco máis dun terzo dos inquéritos feitos a brasileiros,
a imaxe con previa que teñen os brasileiros cando nos veñen visitar é que decir, a Galiza, a comunidade pues, de España, o camiño ten un peso fundamental e que esa singularidade galega, si existe, pasa por Santiago de Compostela. Cando se van, a visón da Galiza xa, bastante, xa hai máis elementos en xogo, xa máis complexa, xa ten máis materiais por aí. Pois hai unha maior presenza do referente lusófono, a lingua sorpréndelles, unha lingua falan portugués, lingos brasileiros. E hai unha identidade, un reforzo de identidade propia, feita ademais co contributo de varios elementos, pois do elemento do territorio, do elemento da idiosincrasia, dos modos de vida, da propia historia diferencial da comunidade, da lingua da propia comunidade. Digamos que esta experiencia non nos deixa indiferente. Iso dice que é un terzo da primeira fase, pero da primeira fase, no conxunto é o 15%. Da primeira fase, sí, é verdade. É verdade. Por tanto, son resultados sempre provisorios. Esta é a idea. Mostrar o que é posible facer e os camiños que nos levamos iniciados non resultados definitivos, porque non estamos en condicións diso. Non? En canto a espazos e a usos da cidade, bom, o noso banco de dados permítenos analizar este tipo de questões. Por onde se moven os nosos visitantes e que fan naqueles lugares onde se moven. Por aquí verán que o ámbito da catedral, o espazo da catedral, non apenas a Mendoa, senón que é o ámbito máis relacionado coa catedral, ten un peso importante, é dicir, que a cidade histórica, a idea do santo, en fin, todo este tipo de questões teñen un peso fundamental. E que fan? Pues, ven a catedral, entrar na catedral, ¿no? Hai moito peso de catedral, estar no Obradoiro, en fin, este tipo de questões, ¿no? A gastronomía, a nivel de experiencias, a gastronomía, o banco de dados son os brasileiros, ¿no? A nivel de experiencias, a gastronomía é algo que máis, unha das questões que máis acaba por sorprender, ¿no? os brasileiros e en fin, que máis prazer, digamos, tiran dese proceso. Falando en gastronomía, falando en este tipo de questões dos consumos, ¿no? Consumos, vamos falar apenas de dous elementos, podíamos falar de máis, mas vamos falar apenas de dous elementos, a questão da gastronomía e a questão dos souvenirs. En relación cos souvenirs falaremos dos templarios. Por partes, ¿no? A gastronomía. As persoas que explicitan, unha pregunta aberta, que explicitan que o atractivo da Galiza é a gastronomía, como que é atractivo da Galiza? Poden dicir calquera cousa. E as que din que a gastronomía son estas que aquí aparecen. En valores absolutos, os españois din máis, son os que máis din que un dos valores da Galiza é a gastronomía. Que un dos atractivos, un dos motivos para viaxear ou para visitar a Galiza é para comer, que se come ben. Son os que máis... Os que menos son os brasileiros, os que un maior descoñecimento teñen de que aquí comemos cousas, parece ser que non comemos mal, son os brasileiros. Sí, aí aparecen en valores absolutos, en valores porcentuais, distribuídos polas varias comunidades do noso corpus. Isto que vai indicar é que cantos máis non nos coñecen, máis valoran a nosa gastronomía. Pensen en relación co que comentaba antes de políticas públicas, promoción, etc. Se iso foi for posible. E sabemos tamén que comen as persoas, que comen as persoas que veñen a Galicia, tamén os brasileiros, neste caso. Que comen? Bom, hai un conxunto moi alargado de produtos, que son a imensa maioría, moitos produtos. Ahora, o produto estrela, aquí é o polvo, polvo a feira, basicamente. Isto é o que comen, fundamentalmente. Segue a empanada, o pan, marisco, a torta de Santiago, as vieiras, ¿sí? Isto que comen. Como ven, son produtos de fácil elaboración, son produtos que nos están a identificar en grande medida, mas son produtos que non se corresponden, por exemplo, co tipo de produtos que son producidos na contorna ou na comarca de Santiago de Compostela. Nin siquiera son os produtos que máis produce, se me permite, a Galiza. Es decir, a Galiza é un dos produtores maiores do mundo de mexillón, e o mexillón aí non aparece individualizado. Non? Non, non. Nos chamamos ya isto, hai un fast food, non? Unha fast food galega, non? O sea, hai unha comida rápida para poder atender rápidamente as persoas que veñan outras, non? Este tipo de producción ligada a comida. E a cuestión dos souvenirs. Nunha rúa central, na zona bella, como é a Rúa do Vilar, identificamos un conxunto de establecimentos comerciais
e verán que os establecimientos comerciais dedicados á venda de souvenirs son prácticamente un terzo de todos os que hai na Rúa do Vilar. Este de aquí. Hai moito restaurante, de verdade, un quinto, mas prácticamente un terzo, 32%, son lugares onde en fin, as persoas poden comprar souvenirs. E a través de observación participante, que se chama, a través dos nosos paseos pola cidade, detectamos que comezaron a venderse figuras feitas na China, a partir de 2014, de cabaleiros templarios. Esta idea. Bom, non apenas o detectamos en Santiago de Compostela, tamén en Braga. Braga, que está nun proceso a nivel de políticas públicas, está nun proceso de querer construirse como a capital do norte do camiño e un nó central no camiño portugués, e xa, en fin, avanzou moito nese sentido nos últimos anos. Tamén en Braga detectamos a venda de souvenirs de templarios. Estas son algunhas imaxes tiradas pois, nun safari fotográfico, vexan especial espada templaria, hai varios escaparates, varias botas en que aparecen figuras de templarios, hai varias incluso prendas de vestir coa cruz do temple, non coa cruz de Santiago, senón coa cruz do temple, etc. Bom, a verdade é que o patrimonio templario en Santiago de Compostela é reducido, moi reducido. Pois nos detectamos algún monumento, algún elemento construído, ben é verdade que algúns incluso relativamente recentes, como este, o cabaleiro templario peregrino, que está na parte de San Lázaro, que é o camiño do Monte do Gozo, non? Que está feito pola juntanza de prioratos españoles da orden del temple, que fai e coloca ali unha estatua. En fin, tamén é verdade que algunha presenza antiga hai, ¿no? No Panteón Real, na catedral, si aparece un túmulo de Fernando III, que ten, é dicir, a imaxe da tumba, ten unha roupa templaria. ¿No? Mas son moi reducidos, non ten un peso moi forte na cidade. ¿No? Ao final, despois das nosas pesquisas, que descubrimos que hoxe se vendan, desde 2014, que haxa a venda nas tendas de Santiago de Compostela figuras de templarios, ten a ver fundamentalmente con Paulo Coelho, co Diario dun Mago de Paulo Coelho. Porque hai un momento, este é a capa do primeiro libro, da primeira edición brasileira, de 1987. E aí neste libro, aí está indicado un fragmento, hai varios momentos en que fala do temple e da orden do temple, incluso conta algunha cerimonia de ordenación templaria nun lugar en concreto, aí conta, está aí indicado, 7 bultos vestidos cos traxes seculares dos templarios, capuz e chapeu de azo, unha cota de mallas de ferro, a espada e o escudo, en fin, o sumo sacerdote colocou sobre a toca de mallas o manto branco coa cruz templaria bordada en vermello, etc. Aparece por aí. Incluso aparecen, en fin, referencias, pues, cando o camiño pasa por estas ruínas, digamos, do castelo, etc. Hai varias. Coloquei estas dúas, non sei, hai varias. A partir deste discurso de Paulo Coelho, desta referencia que Paulo Coelho fai á Orden Templaria, comeza a haber no Brasil un boom de moitísimas persoas que queren facer o camiño e que queren rememorar, ademais, o que fai vivenciar o que as prácticas do protagonista do libro, do Diario dun Mago, de Paulo, ¿no? Facer o mesmo, aquí o que está subliñado en itálico, loucos por vivenciar a mesma experiencia do mago. E tamén hai un conxunto moi forte de imitadores, que é dicir, de xente que, cos mesmos repertorios, cos mesmos modelos, pues que tamén fan os seus libros, ¿no? Publican os seus libros en relación con isto. Até que, por exemplo, en 1993, naquel lugar en que Paulo Coelho narraba a ordenación templaria, pois hai un albergue rexentado por Tomás el Templario, ¿sí? Que todas as noites fai unha ceremonia templaria para que os peregrinos teñan esa... un albergue de manjarín, ¿no? Para que os peregrinos teñan esa experiencia, ¿no? Experiencia que, ademais, é narrada outra vez a través de discursos literarios, como, por exemplo, este do ano 99, de Albino Neves, que fala de que con Tomás, este Tomás el Templario, aprendí un pouco máis sobre a orden templaria e seu importante significado non apenas na historia do camiño, digamos que hai unha relación xa, está construída a relación entre o camiño e a orden do temple.
cambio, históricamente, en fin, haberá historiadores que puedan explicar exactamente cal é esa relación, mas non parece que sexa moita, non? E a partir de aí, non só en Santiago de Compostela venden, están a venda figuras feitas na China sobre os templarios, senón que tamén en varios lugares por onde pasa o camiño se aproveita este repertorio. Antes, pois, as datas están... Non puxen as datas? Non. Ah, 2013, por exemplo, en fin. Sí, váleme ben. En 2013, cando en Santiago comezan a venderse estas en 2014. Vexas este percurso e esta relación entre as prácticas e a... entre os discursos, neste caso discursos literarios, e as prácticas ao longo do camiño, e tamén dos consumos no propio camiño e na propia cidade. ¿Sí? Non sei se queres agora falar do... No, decía de aquí, do encarito a cidade. Bueno, sí, pero falamos. Sí, despois. Sí, falamos, no, sí, que, sí. Claro, sí. Sí, bom... estamos concluindo e era simplemente para dar unha idea do tipo de dados ou de traballo que temos, ¿no? Este é un caso, é decir, o que está aí en unha clasificación. Conta aquí, se queres. Os cuestionarios, a lingua que foron feitos, etc. Estas son respostas de zonas a preguntas, por exemplo. Isto é o que se lle preguntaron aos cidadáns de Santiago. Simplemente un exemplo, ¿no? Todo tipo de cousas que se lle preguntan, para ter unha idea, é que sitios consideran máis santiagueses, qual é o Santiago verdadeiro para eles, a que sitios non iría nunca, que sitios considera imprescindíveis para reconhecer Santiago, como definiría a esencia de Santiago, considera que hai algún elemento importante de Santiago que non se coñece fora, tamén aqueles lugares que antes ía e agora xa non vai, no seu ocio, na súa vida de compras ou de cousas deste tipo, tamén de usos da cidade, isto onde compra, onde pasa o lacer, que opinión ten, por exemplo, sobre a oferta comercial da parte antiga, da zona bella, si fai vida ou non nela. Tentamos saber moito tamén en que medida se foi modificando ou non a súa visión, que opinión teñen sobre o Camiño de Santiago, se si pensan que fai parte da identidade santiaguesa ou galega ou non, que visión teñen tamén sobre o que creen que pensa o conxunto, etc. Aquí aparecen moitos nomes probablemente moi reconhecidos. Isto, por exemplo, o que, na liña que comentaba Roberto, o que queremos saber é qual é a afectividade que as persoas teñen e quales son as necesidades que as persoas teñen ou os usos en xeral que as persoas da cidade teñen para poder compararlas con outro tipo de usos e ver que está acontecendo en Santiago en termos demográficos, en termos de cohesión social, en termos de modos de vida, ¿no? Algo que algúns podemos ter opinións impresionistas, ou eu creo que cada vez hai menos xente aquí ou alá, ou non hai, pero isto sí que nos permite ter un volume moi, moi importante. Claro, qual é o problema? Pois que son 30 e pico preguntas, algunhas delas abertas, a 1000 persoas, pois, tiño tamén un exemplo das dificultades neste momento pois, de xestión deste tipo de traballo. Por iso, en síntese, máis que nada estamos dicendo que hai indicios de que as cousas son así, este tipo de traballo que facemos, ainda que non podemos falar de maneira categórica en ningún caso. Obviamente, se despois cruzamos estes datos con outros que sí coñecemos, por exemplo, cual é o censo de habitantes da parte antiga de Santiago, ou cual é o censo de comercios e o tipo de comercios que hai, que si os coñecemos e que si temos estudado, probablemente os resultados son que, en termos de previsión, por un caso, algo que podemos intuir, pero aquí hai datos para ir, probablemente a parte antiga, a cidade de Santiago, corre pues, un risco de sustentabilidade social e un risco de sustentabilidade material importante. Probablemente non tan detectado polas persoas, probablemente sí por persoas especialistas ou persoas da administración local ou políticos, etc., pero non tan detectado mellor polo conxunto. Pero as cifras que nos manexamos son, ou poderían algunhas persoas pensar, son alarmantes. Pense que a zona bella perde habitantes, perde usos, e crece Santiago, non no censo da cidade, sino na súa área metropolitana, o cual o grau de sustentabilidade das zonas é moito menor.
era simplemente este exemplo. Sí, de facto, xa concluo tamén. Non me da vista. Abaixo. É complicado, digamos, concluir, nós non podemos concluir de maneira categórica, porque xa digo, cire, todo o que fomos apresentando até agora son abordaxes parcelares, a partes concretas do noso corpus, mas si é verdade que, en fin, que en grande medida as hipóteses previas que nos tiñamos que se van confirmando, si é verdade que hai unha moita maior presenza do camiño e do fenómeno das peregrinacións nos discursos literarios e tamén nos discursos dos medios de comunicación do que nos propios visitantes. Lembren aquela gráfica que nos víamos antes, ¿no? A parte da peregrinación era, en canto a motivacións de visitar a cidade, era relativamente baixa, ¿no? E ademais diferenciada da parte religiosa. Isto sí é verdade. Tamén detectamos dunha maneira forte que hai unha cultura que se está a configurar, unha cultura do camiño. Hai unha identidade ligada ao Camiño de Santiago, ¿no? As persoas que o fan, iso é un elemento de cohesión forte, ¿no? E hai unhas prácticas específicas ligadas ao Camiño de Santiago. Hai un elemento que tamén detectamos nos nosos traballos, que ten a ver coa propia invisibilidade da cidade de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, no corpus documental, nos libros, nos filmes, aparece como esa meta que hai que chegar, e en moitos casos xa nin siquiera é a meta en sí, senón que é unha paraxe importante, máis previa á meta definitiva do camiño, que será pues, Fisterra, Muxía ou o que for, ¿no? Preparen no tempo de permanencia das persoas que visitan Santiago de Compostela, pois a través da peregrinación, por exemplo, na propia cidade. Non é? E o que é abrumador é esa centralidade, tanto nos discursos tirados do corpus documental, como nos propios discursos que emanan dos visitantes da centralidade da catedral, que é o elemento o peso que ten na configuración de identidade local, pois a catedral, non é? Decir, alguén pode entender isto como un risco ou apenas como unha característica, mas a visualización de Santiago de Compostela apenas como santuario está aí. E en moitos casos, ademais, ligada a Fátima, a Lourdes, e vai Rom, Fátima, Lourdes, que vai ligada neste sentido. Simplemente isto, creo que fomos moi rápidos na nosa exposición, mas o objetivo era presentar questóns, que visen o que nos facemos para que despois, xa agora, neste momento, que poida haber un debate fructífero e se queren algún tipo de esclarecimento ou que desenvolvamos alguna questón, estamos ao dispor, claro.